Hoxe viaxaremos á comarca de Ferrol, o concello de Moeche, para coñecer os veciños de Sanxurxo. Tamén visitaremos o concello de Boqueixón para percorrer o gran lugar de Oural, Campo Rapado. E remataremos o noso traxecto no municipio coruñés de Vilarmaior, na parroquia de Santa María de Doroño. Estamos na comarca de Ferrol. Sanxurxo é unha parroquia do concello coruñés de Moeche. Aquí, dúas asociacións conviven en armonía neste gran lugar cun obxectivo común: a defensa dun castelo. Esta é terra de tradicións e de bo produto. Aquí todo é artesanal. Hola. Hola, buenas. Bueno, pero xa estades coa comida. Hombre. Como me encanta a min vir a sitios e que xa estén coa comida, Home, Que ides a facer? Vamos a empezar a facer unha mermelada de pimentos. Pero este pimento, que boa pinta ten? Ha de ser de algunha horta, verdade? Sí, son de Moeche. Son de Moeche, xa. Aquí se adianta moito a fruta. Que boa pinta. Aquí, si vedes, temos por aí fruta toda daqui. Toda caseira? Toda caseira. Carai, e deso facedes tamén mermelada? De todo. De mazá, de kiwi, De ameixa. de ameixa, de figos. De figos. De naranja. De naranja. De naranja. Facemos de todo. De todo, xa vexo. Mi madriña, e cal é a que está máis rica? A de tomate tamén gustame moito. Sí. Depende a gusto de cada un. A de pimento e a de tomate vai moi ben tamén co salado. Claro. As outras xa son doces. Así que aquí, como é que se vos dá tan ben a mermelada? Porque facemos cursos. Ai, facedes curso? Si, veñen xente a coller e enseñarnos e unhas aprendemos das outras tamén, Iso está Que ben, claro. Eso vale moito. Sí, pasámonos as recetas. Así que facedes cursos, logo que sodes unha asociación de veciños? Si, somos unha asociación de veciños moi unidos, todos. Moi ben, así que estades, picando pimento e despois que se fai? Hai que cocelo un bon rato, que quede ben cocidinho, e logo botarlle o azúcar e acabar de facer a mermelada. Bueno, pois agora, unha vez cocida, pasámola un pouco pola batidora, si vemos que queda moi gorda, si non pode ir así, e agora é o momento de probala. Ai, xa, ídernos facer xa a proba? Sí, porque xa está fría e xa se pode probar. Moi ben. Pois, un proveito e que vos gusten a todos. Eso. Sí, señor. Están ben ricas. E a todo isto, xa acabarían as da costura, tenemos penso. que ir a ver. Sí. Como que costura? Temos tamén de costura. Bueno, pues vamos con vos, se vos Pues sí. parece. Que ben senta comezar o día dándolle o dente. Continuamos a nosa ruta por Sanxurxo na procura dos artesáns da agulla. Das súas mans saen, ao parecer, auténticas obras de arte que lucir durante o entroido. Hola, buenos días. Pero moito apurastes, non nos esperastes nin nada. Non, Empezaron sin nosotros. Sí, hai presa, hai Bueno, presa. vamos facendo o traballo. Sempre nos collo todo a última hora, entonces hai que apurar. Así que aquí facedes costura. Ai, é logo, de todo. De todo, xa vedes por aí todo o que hai feito, traxes pa... Levamos xa uns anos facendo traxes para carnavales, cada ano un pouquiño máis bonitos. Xa levamos moitos premios, o primeiro, claro. Sí. E é todo reciclado, todo de cortinas, de traxes vellos. Hai un traxe aí que foi dunha boda do ano 75. É dicir, dadelle unha segunda vida aquí ás telas. Exactamente. Os sábados todos estamos aquí, polas tardes e polas semanas hai que vir algún día tamén vimos, a xente que pode, que non ten outra cousa. E nada, pues, así pasamos o tempo, falamos, xogamos. Xa vexo, Hai xa vexo. xente que se dedica a facer cousas de bolillos, que son especialistas. Que anda a facer? E hai que se entretener, pois, bordo un pouco, bolillo, esas cousas, e despois Ela está facendo unha puntilla. pan xogo de cama, pan mantelo, pan as sábanas, e para iso. Pero que levas moito tempo vindo aquí a costura?
Bueno, non moito, non moito. Ela é máis novata, empezou Ai, máis. sí. Empecé máis tarde. Eres a máis principiante aquí? Pode ser. Pode ser? Sí, Estamos ben, son máis novas, sí. Pero eu apunteime, bueno, estou moi contenta Sí. porque axúdanme, enséñanme. Quen é aquí a que máis che ensina? Bueno, Loli enseña moito e todas as demais tamén. Ti eres aquí a mestra de todas, logo? Bueno, unha dellas. Sí? Sí, sí. É porque se che dá tan ben? Ti dedicaches profesionalmente? No. Entonces? Es unha afición que tengo, me gusta coser. E ahora que estou retirada, pues me dedico máis a todo isto. Inda máis, non? Sí. O tempo libre ainda lle dedicamos máis. Sí. Bueno, é que facemos aquí? Pues hacemos os trajes, todos estos trajes. Carai. Sí, Esos entre son todas. os traxes de carnaval, entroido. de entroido. Sí, e ahora despois pola tarde vou facer unha exposición de traxes galegos. Ai, sí, tamén as fas ti? Sí. Ai, pois quedamos para Eses que los nos hago yo ensines. sola. Bueno, pois deixámosvos que sigades traballando. Perfectamente. Veña, Bueno, pues ata vale, logo. Grandes lugares! Os veciños de Sanxurxo son ben feitiños e as súas vacas non quedan atrás. Din que son as máis bonitas de Galicia. E será verdade? A vos ve que sí? Hola, boas. Hola, Toca comida. toca comida. Que andamos a facer por aquí? Pois xa ves, dándolle as vacas. Dándolle aquí a... Bueno, ainda tedes. Unhas Aquí pouquiñas. hai 9. Aquí hai 9. Pero tedes En máis total logo. hai 29. Porque sodes unha gandeiría. Sí. Ela, a gandeira. Ela! Ela, sí. Ela, o que pasa? Estades enfadados? Casi o parece. No, Eu pero traballo aquí no Concello polas el mañas. traballa no Concello polas mañás. E ti eres un pouco aí a E que eu leva... son... Despois polas tardes, traballa na casa comigo. Pero xa hai moito tempo. Sí, xa hai. Sí, Que temos vacas xa hai 25 anos ou por aí. carai. Bueno, xa se vi en casa do meu pai, e despois... Pero tedes aquí unhas vacas bonitas, eh? Bueno, faz o que se pode. A gusto. Claro. Porque comentaronnos que había unha vaca famoso e todo. Ai, bueno. Esa é a que foi á televisión. Esa. Que foi o luar, me O Luar. contaron. Sí. E como se chama a famosa Esa é princesa. princesa? É un día normal aquí, cal é a rutina? A ver. Pois a Pues rutina. faz de nada. todo. Sí. Unha vez ao día virlles dar sempre, vilas ver, botarlles comida nos comedeiros, eso unha vez á semana normalmente chega, e nada, vilas controlar, se hai un parto atendelos, e Despois o Nada. resto, nada, cierres. controlar os cierres, que esteñan ben feitos. Pero vexo que son mansiñas, non? Si, as vacas o que pasa que, bueno, elas o que queren é andar ceibas ao aire delas, non que... Andar ao seu aire, non? Claro, Hombre, como queremos todos. Logo están fora todo o día. Todo o día, sempre, todo o ano. Nós temos as crías coas nais hasta que se van Porque son vacas de carne, non? vacas Sí, de isto é carne. Bueno, pois agora xa vistes as vacas, e se queredes conocer a nosa filla, é a presidenta da asociación que se encarga de facer o Festival Irmandiño. Vamos e coñecemos o festival. E sabedes como é. Todos os veciños de Sanxurxo esperan con ansia unha noite. Armados con fachos e entreberros, xúntanse para conmemorar a toma do castelo. O Festival Irmandiño é máis que unha tradición neste territorio. Hola. Hola, como vai? Hola. Estamos camisetas. Sí, doblando nelas, matando. Pero as camisetas para que son? Para o Festival Irmandiño, para Pero vender. que é iso do Oye, Festival Irmandiño? Pois é un festival de música folk que comezou varios anos, aquí temos un dos precursores. Pero hai cantos anos comezou? Pois, mira, a primeira edición foi no 82, xusto a partir do Festival do Mundo Celta. Moeche, por múltiples razóns, pero fundamentalmente porque ten un castelo aquí, que era unha zona residencial dos Andrade,
pois tuvo un protagonismo especial nesa época, non? E, bueno, foi un castelo que foi derribado, logo tuveron que reconstruílo, etc. E nós pensamos que en homenaxe a toda aquela xente que fixera aquela xesta histórica, que logo, pois, bueno, pois tuvo as, digamos, consecuencias que tivo ao longo da historia, pois parecíanos que era un bon motivo para reivindicar primeiro o feito irmandiño e logo, pois, solicitar tamén a ver se era posible reconstruir o castelo, que afortunadamente, pois, agora xa está reconstruído e está ben utilizado. E agora xa tedes case todo preparado. Sí, máis ou menos, sí, están os grupos para os concertos contratados, está... Bueno, máis ou menos todo listo, falta ese día. Porque o festival de momento de aceptación... A ver, o festival en principio ten unha aceptación bastante grande. Somos un concello de 1.200 habitantes, de repente ver reunidos no campo do festival 5.000, 6.000, 7.000 persoas, para nós é un orgullo, porque... Pero leva traballo, non? Sí. Bueno, pois, ahora que acabamos, coas camisetas e sudaderas, vamos cara ao castelo, que vamos tratar de organizar un pouco como vai ser o asalto o día do festival, ver os traxes, probar as armas que temos para ese día, organizar a saída e a chegada ao castelo. É o emblema do concello e, por suposto, do que máis presumen os veciños de Sanxurxo. Este castelo do século XIV viu de todo. Hoxe é lugar de encontro, espazo de expresión e centro de operacións. Temos cos traxes... Ben. Ben, non? Pero eses son os traxes que sempre... asaltades o castelo? A ver, non son de sempre, pero estamos tratando de implantar os disfraces para que a xente, pois, se sinta, pois, como un irmandiño do momento, vamos. Porque o asalto é con esas vestimentas e con algo máis? Sí, teñen uns fachos que repartimos no campo do festival. Neste momento, pois, organizamos un grupiño de xente local, que xa conoce como funciona o rollo, e logo despois... Para ese día, pois, deixamos que xente que veña ao festival, xente de fora, pois, que queira participar con nós, pois, que poida tamén disfrutar do asalto con nosotros. E agora, se queredes, vamos cara á torre. Pois vale, vamos. Perfecto. Pois veña, vamos a andar. Bueno, este é a parte final, non? Dende aquí é onde salen a pirotecnia. Ajá. O asalto sale dentro do campo do festival, que é aquel que está enfrente á Casa Vermella. E tamén pequechos. Vale, os pequechos, de feito peles, temos un asalto infantil. Isa pode comentarlo. Sí. Sobre as 4:30, 5 da tarde, fais un asalto infantil con auga en vez de con lume para contrarrestar. Pois eu igual me apunto a eso. Eu tamén. Porque o outro asalto é xa de noite ás 12, non? O outro é ás 12:30. Hai unha altura de un pregón previo e despois, a continuación, seguido, xa é o asalto. E nada. Despois xa só queda música. E pasalo ben. Música, pasalo ben. É importante neste asalto. Temos un espectáculo pirotécnico, salen desde aquí mismos o que son os fuegos artificiais, o lucerío, pois sale todo desde aquí. E logo, o que é o castelo, pois estará todo, o que é o contorno, pois estará con bombillas para ter o que é o contorno do castelo iluminado á noite, que queda espectacular. Grandes lugares! Estas paredes agochan de todo. Presente, pasado e futuro. Ferramentas doutra época recuperan o seu senso entre os muros do castelo de Moeche. Hola! Hola, buenas tardes. Pero podes saber que andan a facer? Pois, a ver, estamos aquí a facer un puntón. Vos facédelo como se facía antigamente? Como se facía antiguamente. Pero a serra manual de todo, como se facía hai centos de anos. Eu non sei quen ten máis traballos, o que está debaixo ou o que está arriba. O que está por abaixo se caen os serrín polos ollos. E o que está arriba? Tira, vai a forza para arriba. Vostedes que aprenderon de iso, de vosos pais, de vosos avós? Eu aprendi do meu pai. Sí? Sí, eu do meu abuelo. Pero como conseguiu recuperar, digo, a ferramenta, non? Pois a ferramenta me toca a min de recuperar desde xa o meu bisabuelo, que tamén era carpinteiro, toda a ferramenta esta, pois a estou conservando porque creo que é algo que debe conservar, senón a tendencia é perder todo. E como se chama? Isto é unha serra portuxesa. Unha serra portuxesa. Pero teño máis cousas por aí, se queredes ver algo máis, claro, os enseño vos de bogana. Pois veña, vamos a ver que nos deparas. Pois aquí temos algo máis. Pero que tes aquí unha especie de exposición para os veciños. Temos aquí algo así
para todos os veciños así máis Para ou que menos. os vexan, non? Aquí temos unha serra de aire. Esta é unha serra moito máis antigua que da que vimos antes ali. Por exemplo, aquí temos unha azuela de pé. Esta azuela de pé se utilizaba, entre outras cousas, pois para labrar os eixos dos carros, para facer esa figura esa así un poquinho. Claro, porque non é só ter as ferramentas. Vostede tamén coñece a historia. Claro, que porque unha vez que as tes e que as cuidas, pois hai que saber tamén para que valen e para que se utilizan e darlles tamén algo de traballo, senón non é nada. Pois mira que ten aquí tamén temos vostede un banco cousas. de carpinteiro en donde máis ou menos é onde traballo eu na Aquí é onde coas vostede miñas traballa. cousiñas. Aquí é máis ou menos. Que fai vostede logo? Bueno, pois xa vedes, hai cousas de pa plantas, os ríos. Bueno, o río ese teme que explicar. O máis difícil foi facerlle a lousa, porque claro, hai que facela a man, porque para facela delgadiña, senón... Pero vostede non era carpinteiro. No, nada, non. E como o aprendeu? Porque eso hai que Porque saber me algo. gusta a carpintería. Sí? Sí, sí, sí. E non é difícil. Bueno, para mí faiseme fácil, cousas outras difícil, pero bueno. Hola, Hola, pero aquí todo o mundo anda ca madeira a voltas. aquí somos artesanos da madeira. Pero non nos confundiríamos, iso que é? A Torre de Hércules. Isto sí, a Torre de Hércules, sí. A Torre de Hércules, pero case a tamaño real. No, é auténtica en pequeno, claro. Pero fixo a vostede. Sí. Bueno, con un ebanista de toda a vida. Ai, vostede é carpinteiro profesional. Sí, sí. Ahora xa non fago casi nada, pero esta copeína pola Torre de Hércules, claro. Foi basada a unha fotografía, que non tiña ningún plano, Ai, íballe Sí, preguntar. saqueina por unha escala dunha fotografía. Carai, pero isto Sí, levoume ten tempo, sí. o seu traballo. Canto tempo lle levou? Xen tres, non sei. Como que fixo Ao tres? mellor 100 horas cada unha. Pero cando comezou a facer estas cousas? É verdade, 3 ou 4 anos. Esta é unha bicicleta que a fixen de neno, unha bicicleta cando era un chaval de 10 anos, e agora pois fixen esta un pouco máis con máis precisión. Pero estas eran as bicis de antes? Antigua, sí, cando non había casi nada. Xa ves que ten a roda todo de madeira, cun aro de madeira de ferro para protegela. Pero mire, non será só decorativa, podes andar nela. Ai, sí, sí. Que di? Un chaval que montei. Montas dali para baixo. E frena cando te faga falta, Elo. Pero será segura? Segurísima. Pasa que eu xa teño uns anos e non me atrevo a botar no costa abaixo. Bueno, eu non sei se lle farías aí unha xogarreta. Ti dalle aí. Frena! Pano de lá, brocados, liño e abelorio. Son algúns dos elementos que compoñen o noso traxe tradicional. Pero nel hai moito máis. Sábeno ben nesta parroquia. Hola. Estupendo. Hola. A ver, Loli, esta era a exposición que nos decías. Pues sí. É que... Un medio desfile. Ai, sí. Sí, sí. Este traxe de Mariñana. É da zona de Mariñán. Porque son diferentes entre eles, non? Sí, o que ten que estes levan a falda roja. Este xa é diferente. Sí, porque é de outro sitio, é de Muradán. E ti para facelos tiveches que estudialos un pouco? Pues sí. Sí. Un libro de una señora que lo publicó hace muchos años y me lo dejó mi padre. E ti como comezaches nesto do traxe galego, Loli? Con miña nai. Miña nai empezou facendo un traxe para ela e se cansou e fixo a mitad, bordado. Ahora vai a vir o traxe, xa o veredes, que é precioso, moi laborioso. E me dixo, nena, non o quero, non podo máis, non o fago. E dixo, bueno, pues, xo fago eu, o acabo eu con o traxe. Pero así que acabei, empecé, e dixo, me gusta este, me gusta outro, me gusta... E empecé e así teño colección. Isto é como que vimos de segundo. Sí, sí, pero este é negro. Ah. A variedade é que este é negro. Cambian un pouco as cores. Esta foi a que fixo miña nai, pero fixo a mitad. A mitade. Eu acabei eu. E ti rematache? Claro, rematei, dixen, pois vou a rematar. E fixen a chaqueta, a capa. Bueno, e o home modelo, que dicimos del? Leva os calzós, que son enteros, pantuflas.
pantalón, a faixa, o chaleco, a pañoleta e a monteira. Pois nada, xa temos o equipo completo. Ahora que nos bailen unha muiñeira, polo menos. Pois que bailen. Música. Pois nada, haberá que ir buscar a música. Toca marchar deste gran lugar tan especial. Unha parroquia alegre, de vacas guapas e xente fermosa que soubo mimar o seu pasado e conservar a súa historia, que coida tanto dos seus como dos alleos. Non vos esqueceremos, veciños de Sanxurxo.